Benvidos unha noite máis ao programa especial Eleccións 26M que se desenvolverá nesta canle ata o vindeiro 24 de maio. Hoxe estarán connosco os candidatos á alcaldía con representación municipal da Pobra do Caramiñal. En total, tratarán os 4 grandes bloques: infraestructuras, emprego, servizos sociais, cultura e deporte. Comezará coa intervención o candidato do bloque nacionalista galego, Ramiro Ubiña. Boas noites, Ramiro, benvido a Canal Barbanza. Boas noites e moitas gracias a Canal Barbanza por darnos esta oportunidade de comunicarnos cos veciños da Pobra do Caramiñal neste caso. Vai ter un total de 3 minutos por bloque, xa coñece vostede o formato. Imos comezar co de infraestructuras. Poderá vostede poder desenvolverse en 3 minutos 10, 3 minutos 20, non pasa nada se se alonga un pouco. Cando queira pode comezar. Ben, primeiro quixera poder decirlle á xente que nos está escoitando e tamén a ti que o BNG entende que un programa de goberno, un programa que se presenta para unhas eleccións son propostas que en realidad, polo menos no caso do BNG da Pobra do Caramiñal, tratan de crear un todo, non? Creemos que temos detectado un dos grandes problemas que a Pobra do Caramiñal ten e, polo tanto, cada unha das áreas, ainda que as tratemos de separar cada unha das áreas, en realidad, o que tenden é a que ese problema que nós creemos ter detectado e que en moitos casos temos recibida a mesma sensación por parte da ciudadanía, dos homens e mulleres cos que cada día falamos polas rúas, todas esas medidas teñen que ir, pensamos, e así o fixemos no noso programa, encaminhadas a resolver ese problema, non? Permíteme que, antes de pasar a infraestructuras, ainda que me quede depois menos tempo, que o problema que nos creemos que ten a Pobra do Caramiñal, e evidentemente é un problema, se non o máis importante, é moi importante, é a perda continua de poboación. Desde o ano 2006, que tiñemos 10.000 habitantes, que foi o último ano que tivemos 10.000 habitantes, a Pobra ven baixando 51 habitantes por ano en forma promedio. Entendemos que non é admisible ese tipo de cuestións, nin na Pobra que algúns din que era mellor antes, nin na actual. Non nos podemos permitir o luxo de seguir perdendo o músculo de 50 ou 51 persoas en promedio cada un dos anos. Agora que estamos por debaixo dos 9.400, significaría que outros 4 anos de sequía, outros 4 anos de perda nos poñerían prácticamente nos 9.100 habitantes. Por lo tanto, nós creemos que ese problema, todas as infraestructuras, os servicios sociais, os servizos básicos, cultura e deporte, todo o que fagamos no noso programa vai a ir destinado, alo menos en intento, en proposta, a combatir esa perda de población. Infraestructuras. Mira, nós creo que vivimos nun pobo no que as infraestructuras teñen unha especie de apariencia, porque nós temos unha casa de cultura que en realidad é un edificio de oficinas municipais, e que na parte de abaixo, nun vestíbulo, se fan exposicións de vez en cando, como que é agora, de homes e mulleres que no taller de pintura que se celebra na Pobra teñen un feixe de pinturas maravillosas, de obras maravillosas. Temos un auditorio que en realidad é unha sala de conferencias, non é tal auditorio no sentido amplo da palabra. E temos un teatro Cineelma que nin é teatro porque non ten camarinos e non é cine porque non ten nin pantalla no proxector. Por lo tanto, as infraestructuras na Pobra están por facer. Que temos que facer para reverter ese problema da poboación, da prepoboación? Primeiro, chan industrial, ainda que isto pode ir despois con o desenvolvemento económico e todo o demais, non? Crear aínda máis chan industrial. A Pobra do Caramiñal ten o que ten, tiñamos a promesa de 400.000 metros cuadrados a compartir con Ribeira, temos necesidades de un auditorio, temos necesidades desde logo de crear unha infraestructura como é unha escola infantil, unha escola infantil, unha guardería que permita que aquelas xentes que queiran vivir na Pobra porque xa traballan na Pobra e viven en outros lugares teñan onde deixar aos seus fillos en estes tempos de condicións laborais nas que o mismo se traballa pola mañán que pola tarde que pola noite. Por lo tanto, unha gardería infantil que teña un amplo horario entre, por decir, 7 da mañán a 7 da tarde, é unha das infraestructuras máis importantes que teríamos que acometer. Gracias, Ramiro. Ata aquí o bloque de infraestructuras. Imos agora co de servizos sociais. Non sei que medidas ofrece o Bloque Nacionalista Galego na Pobra do Caramiñal en canto a este ámbito.
Ben, os servicios sociais, indudablemente, nun contexto como o que vivimos, que din que saímos da crise, pero seguimos instalados en ela, non confortablemente, pero instalados en ela, todo o que teña que ver ca emerxencia social e cos servicios sociais son moi importantes. Por unha parte, a emerxencia social creada, xerada por esa crise que deixa ao lado as persoas, que non as atende, que as usa como simplemente número de estatística, e por outra parte, unha poboación que se fai maior, que se fai máis bella, que a veces incluso vive sola nas súas casas e, por lo tanto, hai que atender todas as cuestións. Habería que distinguir, por tanto, a emerxencia social en alo menos esos dous apartados, verdad? O apartado que ten que a emerxencia social xerada polas condicións nas que agora mesmo se desenvolve o traballo e todo o demais, nós creemos que temos que revertelas desde a base. E desde a base significaría traballar para conseguir ese chan industrial, traballar creando obradoiros de emprego que ofrecen formación a xente que está desempregada, traballar, polo tanto, en combater as bases que creen a emerxencia social. Pero fora delo, as víctimas, as persoas que realmente sufren esa emerxencia social, nós temos un programa de alugueiro e de creación de vivendas de emerxencia sociais, temos no programa a creación dun bloco de unha cadea de locais sociais por todo o Concello que precisamente axudarían a ese tipo de cuestións, máis manter e mellorar e, se é necesario, aumentar todo o que sexa preciso a axuda no servizo no fogar. Moitas gracias por este bloque. Imos agora co de emprego. Falou antes a perda de poboación nos últimos anos na Pobra do Caramiñal. Non sei se hai algunha medida para crear emprego e crear asentamento dende o Bloque Nacionalista. Entendemos que a creación de emprego por parte dun concello é complicado, da xestión dun concello. O que temos que crear son as condicións para que eso se dea. Negámonos a que a Pobra do Caramiñal, que o Concello de Pobra do Caramiñal sexa a empresa con máis traballadores do Concello. Non o é, pero negaríamos que esa fora a solución. O que é real é que se somos capaces de crear chan industrial, estamos propiciando emprego. Se creamos obradoiros de emprego, como levamos no noso programa, e que non se realizaron en absoluto nestes 4 anos, pois estamos axudando a crear emprego. Ademais de eso, entendemos que se conseguimos cambiar ese devalo, esa perda poboacional, o que imos a conseguir é que pouco a pouco se recupere un tecido comercial que hasta agora está realmente sufrindo grandes castigos. Por lo tanto, todo eso significaría pouco a pouco ou rapidamente, eso está por verse, segundo do éxito, maiores cuotas de emprego, maiores cotas de inversión, e iso é o que creemos que temos que facer. Para iso tamén pretendemos que se revisen as taxas que se pagan para establecemento de empresas e de pequenos comercios na Pobra do Caramiñal, atención a posibilidades de traballar sobre o IBI ou sobre as taxas de primeira instalación. Pretendemos facer unha política financiera que axude precisamente ao establecemento e, ademais, que a tramitación sexa rápida e clara para que un comercio non tarde en abrirse 3 meses, sino que se abra canto antes. Moitas gracias tamén por este bloque. Imos agora co último deles, o de Cultura e Deporte. Non sei que ofrece o Bloque Nacionalista nestes dous eidos. Pretendemos, primeiro, o deporte quizás está un pouco máis fácil de traballar porque, por as razóns que sexan algunhas obvias, hai máis asociacionismo no deporte que no eido da cultura. Por lo tanto, de calquera maneira, con unhas e outras asociacións, o goberno do BNG na Pobra do Caramiñal, o goberno despois do 26 de maio, propoñerá un traballo en asociación, un traballo interpares, un traballo entre iguais, nos que se fale das necesidades e de cubrir esas necesidades hasta onde se poida. Pola parte que lle corresponde ao goberno, estamos convencidos de que o que merece a pena, o que paga a pena de facer, son a creación de eventos que perduren no tempo, que teñan calidade galega, incluso estatal, ou se é posible internacional, e que se asenten no tempo, e desde logo unha programación cultural
nun ámbito que temos que crear, posiblemente, aínda que en ese momento faríamos cas instalacións que temos unha programación que nos permita pensar ao longo do ano. Hasta este momento, na Pobra, especialmente nos últimos anos, estamos tendo unha oferta cultural que é máis a de unha comisión de festas que na de un goberno que realmente programa unha cultura e unhas actividades de tal xeito. Non é unha improvisación o que queremos, nos queremos programar a longo prazo de tal maneira que especialmente aquela cultura que nace no mesmo concello sexa a que atope as maiores facilidades e esta se complemente con actividades, con exemplos e con modelos que veñan de outros sitios. Digamos que a súa oferta é crear un ámbito centrado ao longo dos 4 anos ou planificado en longo en 4 anos no ámbito de cultura ou máis concretamente en certas actividades en un menor tempo posible? No, desde logo a administración ten uns tempos moi lentos, sabemos que estamos movéndonos en este ámbito, no? Pero nós pretendemos que chegar, ver que o que hai e entón empezar a programar, por exemplo, o que é o ano 2020. Isto non significa que podamos cubrir absolutamente os 365 días do ano do 2020, pero o goberno do BNG, despois do 26M, o que poñerá será unha serie de chanzos aí que se van a ver ao longo do tempo e que depois se complementarán con outros. O que quero dicir con isto é que as instalacións que temos de mala maneira agora, en realidad para isto casi contamos exclusivamente con ese Teatro Cine Elma que nin o é nin deixa de serlo, en realidad o que pensamos é que teñamos gran parte de cada un dos meses cubertos e que en moitos desos casos esas actividades permanezcan, sigan ao cabo do tempo. De feito, hai unha serie de programas culturais ou de accións culturais na Porta do Caramiñal que teñen tradición, feitos polas amas de casa, agora feita pola escola, pola banda de música, e pretendemos que esa é a maneira, no? Establecer un calendario e despois encher os ocos. Moitas gracias pola súa intervención nestes 4 grandes bloques. Agora terá un minuto para dirixirse á veciñanza e aos espectadores para transmitirlles os principais motivos para apostar por o Bloque Nacionalista da Pobra o vindeiro 26 de maio. Gracias. Eu quero dicir aos homens e mulleres da Porta do Caramiñal que a Pobra merece xa ter un goberno do BNG, un goberno do BNG como é agora con esta candidatura de homens e mulleres que nos coñecedes, mulleres e homens do común que traballamos algúns en elementos en traballos tan tradicionais como é a conserva, outros ou outras mestras, algúns xubilados, xente que ten ganas de traballar, de demostrarlle a Porta do Caramiñal de que hai outro camiño, de que se poden facer as cosas de outro xeito, con transparencia real, con un urbanismo claro, obxectivo, limpo, con unhas actividades culturais que nos enchan de orgullo, con unhas rúas que se vayan enchendo pouco a pouco dos gritos e das carreiras dos nenos, das ledicias da xente que pasea polas nosas prazas e demais. O BNG é capaz de facelo. Somente necesitamos o teu voto para que a partir do 26 os votos do BNG sirvan única e exclusivamente para que sexa alcalde da Porta do Caramiñal Ramiro Viña, para que goberne a Porta do Caramiñal o BNG. Animo vos a que teñades esa decisión de votarnos. Somos capaces, vos sodes capaces, e a Porta do Caramiñal merece un goberno moito mellor, merece un goberno do BNG. Moitas gracias, Ramiro, por acudir a Canal Barbanza a este especial eleccións do 26 de maio. Agardamos que pasara un bo rato aquí connosco. Sí, sempre agradable vir a Ribeira e a Canal Barbanza. Moitas gracias e aquí estamos dispostos. Ata aquí chega a intervención de Ramiro Viña. Volvemos nun intre co seguinte candidato á alcaldía da Pobra do Caramiñal.